fiquei moito sorprendido nun primeiro momento cando vi o cartaz e vi que había actividades nas escolas e que realmente era como algo central desta semana. Fiquei moito sorprendido porque non é algo que sexa moito habitual ou se faz, faise como unha concesao, percebes? Como, pronto, vamos facer isto aquí porque é pintoresco ou porque é unha coisa, unha idea meio feliz. Mas nada, foi 3 días en diferentes escolas do lugar. Mas chamase vibrafone porque aquí ten nestes tubos son os que fan que soe... Para ouvir o som. Claro, é a caixa de resonancia, que dice, non? Para que o son saia para fora e vocês podan escoitar o que realmente está a tocar. Tal fibra, non é? O que acontece son canções que normalmente algunha cantora ou algún cantor cantaba con unha letra que viñan de canções de teatro antigas, de musicais e coisas así, mas os músicos de jazz o que facen é tocar esas músicas non tal e cual como está na partitura, senón con unha liberdade para poder improvisar e para poder tocar as melodías cada un coa súa propia voz, non é? Cada un coa seu xeito. Algum de vocês já ouviu falar de jazz? É importante que as crianças que non ten preconceitos tan establecidos como o persoal maior, é bon que precisamente sexan eles quen desde idades pequeninas se vexen expostos a todo, ao jazz tamén, mas precisamente para non xulgaren o jazz como algo extraño ou como algo antigo, ou como algo que simplesmente descoñecen. Improvisar e não sabe a solução do problema, mas consegue chegar lá. Que nome é que vocês acham que nós devíamos ter? Podíamos ajudar a escolher um nome para a nossa banda. Banda é bom. Chama-se Melódica. E estas coisas? Não sei, vassouras pequeninas. Vassourinhas. Vassourinhas, exatamente. Chamam-se vassouras. As escovas, sim. Vassouras ou escovas. Fazem um som um bocadinho diferente, querem ver? E pode fazer lá que está. Trombone, chama-se trombone.
A diferença do trombone e trompete é que o trompete é pequenino e tem pistões. O trombone é assim um bocadinho maior. No fondo é humanizar esta arte, tanto para as crianças como por parte dunha organización que entende que esta é unha labor socialmente necesaria, a pequenina escala que afecta o jazz a unha comunidade pequena que o practica, na formación de xovens valores e talentos que houve aquí, e eu estou super orgulloso de que conten comigo para o primeiro encontro. Eu pensei sempre en cousas contrastantes, e son 3 para cada combo, para que o concerto teña 9 temas no total. Pensei nun estándar, que temos que ver cual é o ton para a Sofía que máis convén. Eu estou a trazer o Here is that rainy day, non sei se coñeces. Here is that rainy day. A versada parece no Río Lugo é un atentado ao tema. A nivel armónico e incluso a nivel rítmico. Mas foi o Wayne Shorter que escreveu? Sí, totalmente. Vale, é un tema de armonía, sobre todo dominante, ainda que há un pouco de todo, que eles na altura estaban constantemente buscando eso, buscando que as relacións entre acordes fosen dubias, propositadamente. E isto sería... Realmente nunca dei tantas aulas de combo seguidas. Alguma máster que fiz, algún seminario que fiz, mas se callar non tantas horas. Alguma vez parecido, mas se callar non tantas horas para ficar con esta idea como predominante. E é que acho que no que máis eu teve que insistir durante esta semana nas aulas, no traballo con eles en combo, no conxunto instrumental, en elementos que están a ver co colectivo, con facer a música en colectivo. Elementos que algúns elementos tamén individuais, cousas concretas de un, de outro, pero en xeral do que eu máis falo quase sempre e o que costa que eles prioricen son elementos que están a ver co colectivo. Sente sinceros, detectastes algo agora? Tem na segunda linha, ela levanta a cabeça na segunda linha. Na segunda linha non tocas. E foi aí onde pretendeste dar o sinal? Na segunda ou na primeira? Entón, das o acorde e mesmo sen quitar a vista dos acordes, pero é a túa actitude corporal. Ten que ser, algo está mudando, eu quero irme daqui, sabes? E ten que notarse como algo... un momento de certo modo nervoso. Vamos parar, adorei o começo, pero depois perdi. E ese traballo en colectivo é, se callar, o que máis falei. En como é necesario ocupar un determinado rol, especialmente na simbiose entre contrabaixistas e bateristas. Cando ensaias consigo propio ou con banda, que falamos antes de ensaiar en lugares que son super importantes. Mesmo que o 99, non sei quantos, fose un verdadeiro suceso e fose super creativo e tal como a nosa mente está deseñada, nos vamos a pensar naquela pasaxe que estragamos completamente. As escolas, por acaso, eu nalgúmas aulas teño sido, recordo, e ás veces é mellor non falar tanto, mas eu por veces teño
de facer unha crítica a como as escolas de jazz funcionan, especialmente as oficiais. E de algún xeito tamén as non oficiais, pero que están pautadas dunha maneira semanal. Ese propio feito tira un elemento moi humanista que existiu aquí esta semana. E é o convivio. É dizer, parece que é ao revés, parece que o máis importante, aparentemente, parece que o máis importante é, e claro que é importante, a máster en sí, a aula da tarde, concertos, as cousas concretamente musicais, pero non serían nada sen o facto de todos estar depois na mañá a seguir, no almozo, e xantando, pasando a noite xuntos no mesmo entorno. Por que razón? Porque suma, coméntanse coisas, eles falan entre eles, a seguinte clase xa vais de outro xeito, porque estamos todos focados no que estamos, e son moitos días, e esa soma de días, e ese continuum, o que está a funcionar, e é o que cambia a respeito dunha escola. Precisamente coa xente que menos nivel ten, a priori, como en moi poucos días, pelo contagio por un lado que estás a dizer, por outro lado daqueles outros que teñen máis nivel. E a propia situación de teren que, de verse con esa presión positiva, de ter que desempeñar no millor, dar o seu millor, non, o seguinte ao seu millor, verse nesa situación e como realmente son aquilo capaz de cristalizar nun concerto. E falo dos músicos máis fracos. Eses son os que a mí máis me sorprenden sempre. Instrumentistas que están máis habituados, que ten máis nivel, sabes que están a aproveitar este convivio, pero non ten un salto cualitativo tan brutal. Isto foca, axuda a focarse, e os bons instrumentistas, evidentemente, están na súa salsa, porque nem tantas veces tens a hipótese de estar facendo combo todos os días e unha masterclass todas as mañás e jam sessions todas as noites. Entón, eso ajuda a cualquier un que para o cual isto sexa o centro da súa vida a nivel profesional. Pero insisto na idea de que os músicos que ou ben se están iniciando na linguaxe ou ben ten un nivel, pola razón que for, máis fraco que os outros, aqueles secos que eu máis fico fascinado, porque vexo que realmente isto opera neles unha mudanza forte. Moitas veces é como a primeira vez que fazen axustes grandes no seu xeito de tocar, no seu xeito de pensar, no seu xeito de priorizar. Se pudeses dar a tua visão particular de como concebes a música ou como concebes o jazz. E ese ponto de liberdade meio open e isto que é aqui, realmente é como a música funciona. E por eso é fantástico fazer isto. Porque moitas veces o gran problema que temos é que se faz jazz, mas non se conta o suficiente co jazz de aquí. Ese é un problema grande. Entón, precisamente, iniciativas como esta teñen que tentar que a articulación sexa feita dunha maneira máis coherente, dunha maneira máis racional, dunha maneira que aproveite o potencial artístico que aquí há e que o maride co potencial artístico que há do estranxeiro, que iso é obvio que todos queremos. E quen diz iso, diz tamén o público. O público tamén convén que o vayamos introducindo aos poucos naquilo que é a concepción máis natural do jazz, que non é nenhuma música elitista, nenhuma música extraña, tan extraña polo menos, nenhuma música que ten por que ser minorizada. É unha música simplesmente que se callar aínda non é tan coñecida e experiencias como a do Eixo que esteve esta semana, se callar conseguen eso, especialmente cos crianzas.